A Policía Nacional detivo este martes un home en Ribadumia pola súa presunta relación co xihadismo. No operativo participaron unidades provenientes de Madrid porque este tipo de casos levaos á Audiencia Nacional. A investigación segue aberta. A operación despregouse nesta casa de Sisán, segundo contan os veciños, contra as 7 da mañá. Axentes da Policía Nacional rexistraron a vivenda e levaron detido un dos seus inquilinos, un home presuntamente relacionado co consumo e difusión de propaganda xihadista. Dirixida por unha unidade da policía chegada especialmente dende Madrid, a operación segue aberta. A prudencia indícanos que cando unha operación policial está en marcha, como pode ser esta, vamos a deixar traballar os corpos e forzas de seguridade do Estado porque siga aberta. Por lo tanto, eu diríalles que vamos a esperar a que teñamos noticias e, novamente, non me canso de dicilo e non me cansarei nunca de repetilo, temos uns corpos e forzas de seguridade do Estado que están traballando ben en todos os frentes. Na zona a sorpresa é grande. Os que nos falan do arrestado só teñen boas palabras para el. Din que é un home traballador, educado e atento. Contan que chegou hai algo menos de 3 anos, supostamente fuxindo da guerra en Palestina, e foise asentando aquí. Aínda están conmocionados porque o levaron. Dixéronlles que era para interrogalo e que se todo ia ben, podería estar de volta en poucos días. Oficialmente non transcenderon de momento máis detalles sobre o caso. Estáse traballando. Gracias. Na operación requisaron material informático que utilizaría o detido para difundir presuntamente mensaxes extremistas. A investigación está aberta dirixida pola Audiencia Nacional.